por Galicia, polos seus gobernantes e por todos os galegos, para que Deus nos dé o senso dos deberes cívicos, a mutua comprensión e para que saibamos manter a fe, a lingua e a nosa identidade cultural como pobo, preguemos o Señor. Señor, escoita, ten piedade de nós. Polos que viven lonxe da súa terra, para que non vacile a súa fe nos seus novos ambientes, atopen amor e comprensión e acaden o desexado retorno. Preguemos o Señor. Señor, escoita, ten piedade de nós. Por todas as persoas que viven momentos de dificultade e penurias por mor da crise económica, para que poidan contar co agarimo e o apoio solidario de toda a sociedade. Preguemos o Señor. Señor, escoita, ten piedade de nós. Pola nosa irmán Rosalía de Castro, pois a súa existencia foi unida á de Cristo nunha morte como a súa, preguemos o Señor. Señor, escoita, ten piedade de nós. Por todas as persoas que organizaron esta misa, que no día 12 cumpre 80 anos, para que, aprendendo do seu exemplo, saibamos traballar con espírito de irmandade polo porvir do noso povo e de todos os povos da terra. Preguémoslle ao Señor. Señor, escoita, ten piedade de nós. Deus Todopoderoso e Eterno, pola intercesión do teu apóstolo Santiago, protexe a nosa nación e a todos os seus habitantes. Por Xesucristo, noso Señor. Amén. Poden ser. Interpretará a peza inédita titulada Pregaria, con música de Valdomir e letra de Ramón Cabanillas. A continuación, o trío composto por Darío Duarte, Tito Aboal e Paula Amoal interpretarán as pezas que figuran no programa dedicadas a Rosalía de Castro e a Castelao. Para non interrumpir a música de fondo, vou ler a continuación a relación de institucións e entidades, así como os cargos dos representantes das mesmas que levarán a ofrenda pola súa orden correspondente. Prégolles que se vayan achegando á zona de oferentes a medida que os vaya nomeando. Agás, se me permiten, o señor alcalde de Santiago, o señor delegado do Goberno, o señor expresidente da Xunta e o presidente da Xunta, por estaren sentados no primeiro banco, sairán despois en último lugar. Finalizará a ofrenda cunha coroa de loureiro que o presidente da Xunta de Galicia, o expresidente don Xerardo Fernández Albors e o presidente do comité organizador do Foro Galicia Milenio depositarán diante do Sartego de Castelao. Comeza a relación dos oferentes. Foro Galicia Milenio. Dona Maite Cancelo Márquez, vicepresidenta. Familia de Sixto Seco. Está. Asociación, Dona Teresa Sixto da Silva, filla, e dona Carmen Carreró Sixto Netas.
Asociación Amigos da Terra de Montes, don Carlos Baliña Fernández. Asociación do Traxe Galego, a súa presidenta, dona Rita Miramontes. O Centro Galicia de Bos Aires, representado por don Marcelino Couso Crismán. O Centro Galego de Porto Rico, representado por don José Gómez Milatoa. O Centro Galego de Bos Aires, representado por don José Manuel Castelán Bragalla. O Centro Pleno de Escritores de Galicia, representado por don Luis González Tosar, señor presidente. Sociedade de Estudios, Publicacións e Traballos, representado por o seu presidente. E don Francisco Domínguez, que non sei se será presidente. Sí, perfecto. A Fundación Otero Petrero, representado por don Víctor Fernández Freixanes, presidente. A Fundación Isla Couto, representado por don Alberto Meixede Galloso, padroeiro. Fundación Castelao, representada por don Miguel Anxo Seixas, vicepresidente. Fundación Alfredo Brañas, representada por don Javier Ruiz de Cortázar Díaz, director xerente. Concello de Padrón, representado por dona Carmen Lois Ferrón e don Andrés San Marcos Santos, concelleiros. O Grupo Parlamentario do Partido Popular e Partido Popular de Galicia, don Pedro Puy Fraga. Deputado e voceiro do Parlamento, do Partido Popular no Parlamento. Fundación Rosalía de Castro, representado por don Xusto Cortizo Sóñora, tesoreiro, e dona Ana Blanco de Romaní, vogal. Deputación de Ourense, representado neste acto por don Carlos Delgado Fernández, membro do Foro Galicia Milenio. Deputación da Coruña, representado por don José Albino Vázquez, deputado provincial. Deputación de Pontevedra, representado por don Rafael Louzán Aval, presidente. Centros UNED en Galicia, representado por dona Susana Blanco Miguélez, directora do Centro Asociado na Coruña. Federación Galega de Municipios e Provincias, representado polo seu presidente don José Manuel Rey Varela. Universidade de Vigo, representado por don Xavier Martínez Covas, comisionado do Plano Estratégico da Universidade. Consello da Cultura Galega, don Francisco Díaz Fierros, vicepresidente. Consello de Contas de Galicia, representado por os conselleiros don Xesús Palmou e don Antonio López Díaz. Universidade de Santiago de Compostela, don José Casares Lón, rector magnífico. Como queda dito, Parlamento de Galicia, don Miguel Santalices Vieira Bande, vicepresidente primeiro da Mesa do Parlamento. Quedan entón para o terceiro lugar o Concello de Santiago de Compostela, representado polo seu alcalde, a Delegación do Goberno en Galicia, representado polo delegado don Samuel Juárez Casado, e o presidente da Xunta de Galicia, que representa a nosa institución. Comeza entonces o paso das ofrendas.